disfrazado escritor Carlos Casares. Carlos Casares era un escritor de Ourense. Na súa casa tiña un tren eléctrico de xoguete e moitas locomotoras e moitos vagóns. Gustábanlle moitos trens. Estoume a disfrazar de Carlos Casares porque vou contar un conto del. É un conto dun neno que se enamora dun artista de circo. É un conto de amor. Ai, a min encantan os contos de amor. Ai, Sonia, que xersei tan chulo puxeche. Sí, é un xersei como que levaba Carlos Casares. Carlos Casares, o escritor que escribiu as laranxas máis laranxas de todas as laranxas. Sí, e tamén escribiu contos de amor. Eu vou contar un. Oh, Sonia, pareces un señor. Sí, pareces un señor. Disfrazouse de Carlos Casares. De Carlos Casares. Sí. O escritor que escribiu as laranxas máis laranxas de todas as laranxas. Sí, porque vou contar un conto de amor que escribiu él. Escoitade. Estaba unha tarde un neno sentado nun banco e viu como unha rapaza loura se chegaba a él. A mociña preguntoulle con acento francés onde había un médico porque o seu pai lle doía a barriga. E o neno levou unha á casa do médico. Polo camiño, ela díxolle que era trapecista do circo. Trapecista, que chulo! Eu tamén quero ser trapecista. Sí, eu tamén. E dar pincha carneiros no aire. Sí, podemos ser as tres trapecistas e chamarnos as bolmoretas douradas. Ay, escoitade, deixademe contar. Ay. Cando chegaron á casa do médico, o neno e a trapecista despedíronse. Que, como se chamaba ela, convidou-no ao seu circo. Díxolle que actuaba na función das 8. Ei! Vou dar un pinche carneiro como os que dan os trapecistas do circo. Aquí van as bolboretas douradas. Escalade! Senón, non vos conto o conto de amor. Vale. Vale. As 8 en punto estaba o neno no circo. Saiu vestida de pescadora e púsose a cantar subida ao trapecio. E na metade da canción dirixiuse á butaca que ocupaba o neno e botoulle o sedal da cama. Mientras le dicía entre risos de todos: pica, pica, pececito, pica, pica, pececito, pica, pica, pececito, pica, pica, pececito, guau, pica, pica, pececito, guau, pica, pica, pececito, guau. Cantoulle pica, pica, pececito, pero escoitade o conto. Ao día seguinte, o neno e Ann foron ao río. Ann díxolle que era de Marsella. De Marsella? Xa sei onde é Marsella. Unha amiga miña ten alá os tíos. Marsella é en Francia. E os tíos da miña amiga traballan alá. A miña amiga sabe falar o francés. Sabe dicir bonjour. E que é bo día. Bonjour! Calade, deixademe contar. O neno e Ann enterráronse na area do río, bañáronse e dicáronse moito. O neno, sentiu os labios dela que se pousaban nos seus e foi como un trallazo. Unha ledicia branca nacíalle dentro do corazón. Ai, namoraron, Sonia. Sí. Namoraron. Xa vos dixen que era un conto de amor. Ai, namoraron. Na vila souberon todos que o neno ia ao río coa francesiña. E unha tarde, ao pasar ela pola escola, dixeronlle o neno os compañeiros: ah, que non é sobre de subida por aquí. E o neno non o duvidou. Asomouse a ventán e chamou-no. E Ann subiu á escola de neno. Ai, su
que estaban os dous namorados. Ai, namorados. O neno levou a trapecista ao laboratorio da escola e mostroulle as bolboretas, a colección de minerais, os frascos cos animais conservados en formol e o microscopio. Que é un formol? O formol é un líquido que conserva os animais mortos moitos anos. Que grima! Escoitado, conto! Os compañeiros do neno non paraban de facer barullo fora, no corredor da escola. Pero o neno e a trapecista seguían no laboratorio a falar. Sabes unha cousa? Dixo ela. Que? Que nos imos mañá. Pero marchou a trapecista. Marchaba co circo o día seguinte. Claro, porque os circos andan dun lado para outro. Ai, eso non volveu máis. Ai, escoitade, que agora ven a parte máis triste do conto. Ai, dame moita pena como remata. Ai, o director da escola castigou o neno e non pude ir despedirse de Ana a función das 8. Ai, e na función da noite tampouco pudo ir porque non o deixou seu pai. Ai, e o neno non puido despedirse do trapecista. Non puido. Ai, non puido. Aquela noite o neno ceou e deitouse. Tardou moito en dormir pensando en Ana. Ai, pois... Si, é un conto moi triste. Si, é tristísimo. A min dame moita pena. Ai, si. A outro día, o neno ergueuse triste. Máis triste que ninguén. E que será de Ana? Preguntábase. Non a volverei ver. Nunca máis. Nunca. Ai, e marchou correndo ao campo da feira. Pero no sitio do circo só quedaba un redondel. Só quedaba un redondel. Só. O circo marchara. E Ana tamén marchou. Ai. Tamén. Porque era trapecista do circo. Pero quedamos as bolboretas douradas. As trapecistas que dan os pinchacarneiros máis espectaculares do mundo.